estades aí, agardabades por min. Ben, sabedes quen son, neniñas e neniños de Caldas de Reis. O señor Apalpador, da Serra do Caurel, aínda que ben sabedes que este ser máxico do Nadal galego, chamábano tamén Apalpabrigas na Serra dos Ancares ou Pandigueiro nas terras de Ourense. Baixábamos castañas asadas, as nenas e nenos que tiñan fame, neniños. Houve moita fame neste país. Tivo moita xente que emigrar. De feito, vou vos contar unha historia que non sabe ninguén. Que un tataravó meu emigrou a Laponia e levaba castañas. E todos os neniños chamábano Papá Courel. Papá Courel, Papá Courel. E sabedes vos que en laponés, que estáis estudando no cole, Courel dícese Noel. Polo tanto, queda amosado que Papá Noel era un emigrante da Serra do Courel. Papá Courel. Mais deso non vos veño falar. Veño vos pedir un favor. Estou en Caldas, por baixo dunha oliveira. Está chovendo na fermosa igrexa de San Clemente. Escoitade unha cousiña. Este ano vos pedir que agasalledes verbas. E como podemos agasallar verbas, diredes vos, señor Apalpador Pandigueiro ou Apalpabrigas? Verbas vivas. Verbas da nosa lingua vivas. Pois que agasalledes teixo, freixo, choiva, fervenza, cachoeira, que agasalledes aciñeira, bidueira, néboa, brétema. E como podemos agasallar? Cuidando da terra para que siga chovendo, cuidando dos bosques para que sigamos a ter sombra, oxíxeno ou fermosas aceitunas e aceite, cuidando agasallamos verbas. E tamén moi importante para defendernos de todos os virus e doenzas, hai que estar moi, moi san. Así que poñede a man cada un no seu bandullo, e decide comigo así. A palpa barriga son. A palpo a barriga camiña a man e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, laranxa, que aquí ainda estou vendo agora unha laranxeira ben fermosa, Laranxa, abelá, noz, castaña. E moitos caldiños, e moita sopa, e moita leite das gandeiras galegas, sobre todo se ecolóxico mellor. Incluso que aquí teño amiguiños, Marian e Santi, mel, porque sabedes que o mel non caduca. O mel é moi sano. E como non, no Caurel alimentámonos de contos. Ca chuvia e con esta oliveira, vou vos cociñar un conto. Estades preparados? Alá nas montañas, en principio, eran as árbores. Bidueira, buxo, teixo, aciñeira, o que vos queirades de árbores. Un mundo de árbores. Eran grandes, pequenas, diminutas, xigantes, e despois chegaron os humanos. No principio convivimos. Os humanos tamén eran diversos, Grandes, pequenos, fortes, febles. No principio convivimos. Nós éramos sombra e os humanos poesía. Como Rosalía, que vive preto ou viviu preto de aquí, Os humanos eran cantiga, nós éramos froito, como as olivas, as aceitunas. Mas un día os humanos esqueceron. Esqueceron non todos, que hai humanos ecoloxistas que ainda acabo de coñecer a dous nenos, Nuno e Cora, que encantan os documentais de lobos e de lobas, Eso é precioso, de osos, está fantástico. E sabes que aconteceu? Que unha humano esqueceu, queimaronos, talaronos, cortaronos, ensuciaronos, ata quedou un neniño de gran corazón, que vivían aquí por esta comarca tan fermosa, moi preto do río Umia, decidiron ficar dormidos, aí hai unhas fervenzas fermosísimas. Pois ficaron dormidos á sombra dunha árbore, escoitando a fala do río. E o río e a árbore entrou no seu corazón. E cando despertaron, decidiron plantarse. Voume plantar eu así. E cando todo o mundo pasou por aquel contorno tan increíble que,
que vivía en Caldas, que vivía ese contorno vive, porque os contornos viven, tamén eran residentes en Caldas de Reis. Sabedes que decidiu todo o mundo? Plantarse, plantáronse nais, pais, plantáronse actores e actrices, plantáronse xamoneiros, plantáronse tendeiros, plantouse todo o mundo. E cando todo o mundo plantouse, naceu a esperanza, porque estaban plantados. En contra dos incendios, plantáronse en contra do lume, da contaminación, plantáronse en contra das guerras, do lixo, das mareas negras, plantáronse en contra da violencia de xénero e plantáronse en contra tamén do cambio climático. Eran todos Greta Thunberg, eran Greta Thunberg de Caldas. E ese tempo, como vos dixen, chamámoslle esperanza. E a chuvia o regou. E eu, para despedirme, vouvos agasallar. No, vou tocar o meu corazón. Xa está, vou tocar o meu corazón, que é un peitoque de madeira de teixo, Taxus Bacata, que o fillo do apalpador chama ese teixo, e a filla Xacia. Escoitar, Nenillas e nenillos, dende a sombra chuviosa, unha sobreira, bon Nadal e feliz ani novo. Eu xa sabedes, No Caurel non hai uvas para despedir o ano, nin hai uvas para comenzar o ano. E despedimos o ano. Despedimos o ano e comenzamos o ano abrazando as árbores. Ai, sobreira, símbolo da paz. Ai. Sobreira, non. Oliveira. Quero lle tantas sobreiras, mas tamén as oliveiras. Ai. Bon Nadal. O Paracuntis. Caracuntis. Chaval.